Estamos ensinándolle a xente como facer unha limpeza e como coordinar un grupo para facer limpezas máis especificamente nos pellets, pero tamén unha limpeza en xeral de praias. Por que? Porque vemos a demanda da xente de que quere limpar, foron as nosas compañeras de Noia Limpa que nos deron o aviso dos primeiros vertidos, e vemos que a administración, a Xunta, non está facendo estas limpezas. Viñemos a formarnos porque queríamos facer unha limpeza grupal o sábado. Pensamos que era mellor coordinarnos con Adega e cos concellos, e entón puxémonos en contacto con Adega e pois por eso estamos facendo. Barremos a area, que parece moi absurdo, pero sí, vamos a barrer a area, a poñemos aquí e despois cos coladores vamos quitando os pellets. Intentamos coller. Hai dúas maneiras, se está a simple vista, bárrelo e recóllelo. Se está un pouco máis ao fondo, pois sabe, hai que meterlle un pouco máis a pala, coller un poquinho de terra sin entrar moi ao fondo para non danar as especies que haxe aquí e coller o caixo. Aquí cada un sálvese un pouco quen pode. O traballo voluntario e a organización ao final é a resposta á inotitude, ao desprecio polo medio e a ver que isto que nos está solventando de ninguna forma, e non somos moi conscientes de que ao final a forma na que nos traballamos é moi precaria e moi aprendendo día a día, pero que se non nos organizamos aquí isto non se lle dá resposta de ningún tipo. Dende logo que non se coordina dende o Concello. Enviaron os seus traballadores, pero non está coordinado de ninguna forma. A xente ten moita raiva, quere limpar, pero o que vemos tamén que ás veces esas ganas de limpar son contraproducentes. Hai que ter cabeza, hai que saber en que praias traballamos. O ideal sería que as administracións hubieran actuado antes, porque nos ao primeiro aviso tivemos o 17 de decembro, que digan a verdade do que realmente está pasando. Ao final a nosa autoorganización é a resposta a unha xestión que non é que sexa unha mala xestión, podería ser unha mala xestión, pero non, é unha xestión que non existe, unha xestión que nula. Este problema poderíase ter atallado moitísimo antes, tería sido moitísimo máis fácil e non o desastre no que estamos agora inmersas. Non soi pellets, estámonos atopando con, mira, un montón de outros residuos. Parece que tuveron que traer pellets para que veñamos a limpar as praias, non sei.